que hai que citar, porque se tú fas unha entrevista, fas ti, non a fago eu. E o que lles enseño é eso, pregúntalle a ti, pregúntalle a ti, pregúntalle a ti. Son as mesmas preguntas, trae mañá para preguntar. Pero fago con calquera cousa, evidentemente a ela, pero teño un alumno que se foi a Islandia, e como foi a Islandia, pois foi un pouco o suxeito da entrevista, porque era distinto, foi a Islandia de vacacións, non a currar nunhas cámaras frigoríficas de bacalao aí. E entón eles, pero claro, según como lle preguntes e que preguntes, o resultado é distinto. Entón había preguntas que les veían que, porque, e que, quanto tempo tardaste, e non sei que, pero, vale, está moi ben quanto tempo tardaste, pero, vale, entón outros, non, quanto tempo nada, que bicha, e quen traballaba nesas cámaras? Porque unha sociedade de bienestar, e sabes quen traballaba nesas cámaras? Generalmente estudiantes. Porque se paga moito, se pasa un ano traballando, un ano e pico traballando, e despois se fan o ano sabático, eso que vedes aí os nórdicos. Vale? Entón descubren cosas moi interesantes, pero a preguntas hai que facelas para encontrar cosas interesantes, porque se non, e que é do pai en que militaba? Pero se tenía 8 anos, en que militaba? E despois lectura de algunos, no quieren contarlo, tienen miedo. Claro, como a historia do miedo, que hai unha memoria de miedo, claro que pudo haber miedo, que eu non vou entrar en caso por caso, porque hai estudios de caso que falábamos antes, pero, joder, moita xente non quería contar, porque despois que pasa cando confrontas fontes, que isto tamén é labor historiador, ves que aquel que non quería falar e non quiso falar a esos emocionantes ou emocionados historiadores dos anos 70, que iban, señor, cuénteme, eso é un héroe, e eu quero que me cuente, e o señor decía, que te vou contar? O quita de aí, rapaz, non te conta nada, ten medo, o franquismo, e resulta que cando 20, 30 anos despois vemos as fontes, aquel que non podía contar estaba delatando a outro, joder, se é unha víctima por eso, non é un héroe. Entonces, eu entrei en contradicción con todo, porque as víctimas tamén son delatores, os delatores son víctimas, e é moi complejo, non? Pois se eles o van vendo e se dan conta das carencias, tamén les llevo unha causa militar, bueno, sintetizada, ¿vale? Hay que trabajar con todo, pero a través de la memoria es aliciente, para que quieran saber. Bueno, chegamos ao fin, pero quería convidaros a todos os asistentes a continuar as 4, precisamente conectando con este último que se dicía, algo máis que se pode citar cando citas unha entrevista é o fondo. Claro, porque, claro, non é por tirar aquí para tal, pero xusto vamos falar as 4 dun fondo ou dun fondos que temos a sorte de ter aquí e que constitúe un dos mellores fondos que hai de historia oral que hai no mundo. Aquí xa sei que non estamos acostumados a pensar que temos as cosas, pero sí que o temos. Vai estar aquí unha persoa que o coñece por moi distintas razóns moi ben ese fondo, a falarnos un pouco do seu funcionamento, que é Nereida Prado. Despois tamén teremos outra sesión coa cooperativa Regenerando, que tamén creo que vai ser de moito interese por todo isto que se falou no mañá, das distintas dimensións que ten o traballo coa fonte oral e co que para nós nos sirve como formándonos no ámbito da historia oral. Nada máis, agradecervos a vosa presencia e, bueno, agradecer outra vez a Andrés por estar aquí. Damos un último aplauso.